As decoracións de Nadal enchen as rúas do Barbanza. Unha das máis coñecidas atópase na parroquia ribeirense de Aguiño, cun deseño sobrio e elegante que está a atraer a numerosos visitantes. O enxeño e a decoración danse a man nesta época de Nadal. Os amantes destas festas derrochan creatividade a hora de adornar as súas casas e son moitos os que deixaron o nivel moi alto. A parroquia ribeirense de Aguiño conta cun dos deseños máis recoñecidos deste Nadal. Na rúa Praia de Ribeira atópase esta proposta que destaca pola súa sobriedade e elegancia. É o resultado dun traballo realizado ao longo de varios meses que comezou coa poda das árbores e seguiu coa colocación das luces de diferentes formas, adaptándoas da mellor forma posible ás das árbores que hai no xardín. Diana e Claudino son os artífices desta decoración que está a atraer a veciños da zona que acoden a última hora do día para vela de cerca, xa que abren as portas para que a xente se achegue a ver a iluminación no seu conxunto. Son xa decenas as persoas que se achegaron á Praia de Ribeira a coñecer en primeira persoa este traballo que ilumina as noites de Nadal de Aguiño.